Eu creo que aconteceu algo que nadie pode negar, que hai unhas condicións climatolóxicas absolutamente, é como a película aquela, A tormenta perfecta, onde se dan todas. O que se veu, non hubo medios, e iso non pode ser. Os incendios de 2006 son os primeiros incendios mediáticos. Estaba empezando o monte ao pé dunha casa, estaban as cámaras ali, estaba a señora dicindo non ven o helicóptero, non ven o helicóptero. Estamos aquí rodeados de fogo, non ven nin Guardia Civil, nin bomberos, nin a madre que os pariu ningún deles. O que houve foi esa desastrosa utilización dos servicios, esa desorganización que provocaron as medidas que tomaron. Para facer todo ese dano en tan pouco tempo, non abonda con que a administración sexa absolutamente incompetente. Naquela época chegaron a decir que éramos os alcaldes europeos que prendíamos lume. Unha carta do Partido Popular distribuída a todos os alcaldes estimulando a que non se colaborara. Non é normal, non, é moi curioso de que toda a autopista da Coruña a Vigo estuvese ardendo por ambos lados. Ahora, a mí non me cabe duda ninguna que en este país, en ese momento, había algúns que pensaban, insisto, que canto peor, mellor. Dende 1968 ata 1988 arderon en Galicia máis dun millón de hectáreas, aínda que algúns colectivos sociais tentaron chamar a atención sobre o problema, semella que ninguén lle quería poñer remedio. Ata que en 1989 arden 200.000 hectáreas. A partires de aí, a presión popular sobre os gobernantes comeza a ser maior. A finais dese ano 89, Fraga chega ao poder e comprométese a tentar rematar co problema dos incendios. José Manuel Romai Beccaría é o primeiro conselleiro que nomea Fraga para tentar acabar coa praga de lumes. E o primeiro problema co que se atopa é a escaseza de medios que deixa o anterior goberno. Terá que montar un dispositivo prácticamente dende cero. O que se herda é basicamente, por parte da Xunta, son basicamente as cuadrillas forestales, non? E despois había medios de extinción aéreos que estaban aportados por unidades especializadas do Ministerio do Exército. Nós fixemos un plan contra o lume que trataba de afrontar este problema en toda a súa profundidade e que supoñía medidas de prevención primeiro, despois de detección precoz, porque os lumes canto antes se afronten pois é moito máis fácil apagalos, e medidas de extinción. A chegada de Manuel Fraga con aquel primer conselleiro, Romai Beccaría, consistía esencialmente en por apagar o lume. Si ti ao final asocias o control de un problema que existe ese problema, desgraciadamente o problema vai existir, porque a xente cobra por solucionar ese problema. Isto parece un círculo vicioso, pero a realidade é que sí acontecía. Os incendios seguiron tendo unha presencia moi intensa en Galiza. Hubo anos que, se lle facemos caso aos indicadores que presentan estudios encargados por a propia administración daquel momento a universidade, se chegou a 70.000 hectáreas e se superaron as 70.000 hectáreas ardidas en un só ano. A superficie arbolada, queimada, baixou a menos da quinta parte. Nos 10 anos anteriores arderan 270 e tantas mil hectáreas arboladas e nos 10 anos en que se aplicou este plan non chegaron a 50.000 as hectáreas arboladas que arderon, menos da quinta parte do que ardera nos 10 anos anteriores. Das case 200.000 hectáreas ardidas no 1989, pásase a 50.000 no 1990 e 13.000 no 1991. Aínda que hai anos con picos de case 50.000 hectáreas, o sistema semella que funciona, pero tamén hai voces que din que os datos que publica a Xunta non son reais. Eu teño unha experiencia, en concreto, de incendios que se teñen producido na Costa da Morte, nas que todos éramos conscientes dos incendios que había e que non aparecían nos datos oficiales a superficie de determinados municipios. Estabas vendo lume, se estabas vendo lume, o lume existía, pero, sin embargo, despois, na realidade, non aparecían determinados incendios en determinados municipios en días concretos dos que ti eras testigo. As hectáreas que se daban eran as que os partes dos profesionais
Están nas loitas cos lumes, daban en cada caso, non había ocultación de ninguna clase. O presuposto para a loita contra o lume vai en aumento ano tras ano. Pasamos dos 6 millóns iniciais aos 54 millóns do 2002 e aos 70 millóns do 2006. Aínda que o esforzo presupuestario da Xunta é cada vez maior, hai un dato preocupante. Nos últimos anos, o número de lumes non deixa de medrar ata superar os 10.000 incendios anuais de media. E falamos en un período de toda a legislatura, de todo o período gobernado por co presidente Fraga á cabeza, de perto de medio millón de hectáreas ardidas en Galiza en todo ese período. O que lle sucedeu a Fraga co seu plan é que cando chovía non había lumes e cando non chovía había lumes. No ano 2006 arderon en toda Galicia máis de 90.000 hectáreas. O dato, con ser arrepiante, non deixa de ser algo que xa estamos acostumados. Entón, que foi o que fixo que aquel verán fose distinto? Por enriba das estadísticas habituais neste tipo de catástrofes, hai un dato que chama poderosamente a atención. Cando os incendios se clasifican de tipo 1 é cando estos poñen en perigo as casas ou as vidas das persoas. Pois ben, nese verán de 2006, a metade dos incendios eran de tipo 1, 30 veces máis que nos anos anteriores. Eu creo que aconteceu algo que nadie pode negar, que hai unhas condicións climatolóxicas absolutamente, é como a película aquela, A tormenta perfecta, onde se dan todas, os famosos 30. Na última quincena de xullo apenas se produciran chuvias, e na primeira quincena de agosto, que foi o episodio máis virulento dos lumes, aí tivemos moitos días consecutivos coa regra dos 330 que decimos os meteorólogos, con máis de 30 graus de temperatura máxima, con humidades que caían por debaixo do 30% e con ventos que superaban os 30 km por hora. Son as situacións que se poden considerar, se collemos un día solto, como típicas do verán, pero cando se dan durante 10 ou 15 días consecutivos, pois se poden considerar con certa excepcionalidade. Foi un período breve, pero absolutamente terrible. Eu vivi no meu concello, onde nunha sola tarde se prendió o lume en un punto concreto e antes de que nos diéramos conta o lume había recorrido prácticamente 15 km e ainda hoxe nadie se explica como, porque foi unha cousa terrible. O día 1 ou 2 de agosto había uns 8 incendios na provincia nesos días, e aí se pasou o día 4 con 65 incendios. Foron uns lumes moi concentrados nun breve espazo de tempo, concentrados nas zonas periurbanas, coa idea de causar a máxima alarma e o máximo dano. Un dos incendios máis grandes do 2006 foi o de Cotobade. Eduardo Feijóo acudiu con outros veciños ao lugar da lomba para tratar de salvar a súa casa familiar. A escena que se atopou ao chegar foi das que deixan pegada. Y aquello era tremendo, gente por todos lados tratando de apagarlo y el fuego avanzaba y ya digo, no había posibilidad ninguna de apagarlo porque no se podía con él. Y se llamó al alcalde, un amigo mío ya fallecido, llamó al alcalde y dijo, oye, por favor, manda una cisterna porque esta casa corre el peligro de que se incendie. Y dijo, bueno, ya la mando. Eso fue a las 4 de la tarde, eran las 11 y aquí no vino nada, ninguna cisterna, nada. Y la casa empezó a quemarse, evidentemente. Eu recibía múltiples chamadas de moitos veciños dicindo, mire, que xa está chegando aquí, e que vai a chegar ali, e que chega ao outro lado. Os problemas, cada quen os vía dende a súa forma. Había quen decía, mire, que en este momento é que está chegando o lume á porta da casa. Realmente non estaba chegando aínda á porta da casa, pero o temor que tiñan os cidadáns a que lle chegara me indicaban que xa estaba ali. Aínda que ano tras ano as perdas económicas por mor dos incendios son enormes, nada é comparable á perda de vidas humanas. Neste monte de Campo Lameiro faleceu Manuel Parada mentres intentaba apagar un lume próximo á súa casa. E, por desgraza, non foi o único. Mais ao sur, na Cañiza, en Cotobade, faleceron 3 persoas máis, presa dun verán no que Galicia se converteu nun inferno. Era unha estampa tremenda, non? Dúas persoas queimadas ao lado do seu coche, fora do coche, e que, bueno, pois era unha imaxe pétrea,
dúas persoas absolutamente irreconocibles, pero que, bueno, que como alcalde me tocou tamén asumir a responsabilidade de intentar, en primeira instancia, colaborar coa identificación e, segundo, bueno, pois colaborar coa Administración de Xusticia para o levantamento dos cadáveres. O primeiro domingo de agosto de 2006, Manuel, o enterrador de Campolameiro, subiu ao monte para tratar de apagar o lume que se estaba achegando á súa casa. Sería a derradeira vez que alguén o vira con vida. Cando na súa casa notaron que faltaba, avisaron a Garda Civil e comezaron a buscar. Iso foi sobre as 6 da tarde, encontrámoslo sobre, non sei, sobre a 1 ou 2 da mañá. Nós estábamos buscando polo monte, eu pasei, pero ao lado del, quen non encontrou foi o home da señora que iba comigo. Pasa que chamou por ela e a mí non me dixo nada. Mais valeu, porque a verdad, como estaba, non sei, sería unha imagen imborrable. Ese incendio tiña que haber controlado xa en Cercedo, non deixar chegar aquí. O que pasa que, polo que se veu, non hubo medios. Non hubo medios, e iso non pode ser. Desprotegidos completamente. Estamos moi orgullosos do Ayuntamiento de Redondela. Ni un triste bombero, ni nada. Viñeron 2 coches de bomberos de Vigo que non conocen nada por aquí. Probablemente a palabra que máis escoitamos durante a vaga de lumes do 2006 foi a de descoordinación. As acusacións relativas á mala xestión da Xunta de Galicia eran continuas, pero realmente houbo tanta descoordinación? Pero que houbo algo máis que descoordinación, que foi incapacidade realmente do sistema para funcionar, por falta de dirección. Se falamos daquela semana tráxica, non? A labor foi mala. E a labor foi mala porque xustamente o que produceu foi un noqueo da autoridade que despois non foi capaz de enfocar as cousas polo seu sitio e non foi capaz de levar a xente a entender o que estaba pasando. Non apareceu nadie, nin bombero, nin guardia civil, nin apareceu nadie. Nós somos 4 veciños, a cura do lume aquí, o parado o corazón e a parado o lume. Parado o corazón. Cando unha persona está nunha situación de apuro, resultalle moi complicado entender todo aquilo que non lle dá solución aquilo que demanda. Eu era consciente, estaba vendo na ría de Camariñas como os hidros baixaban a recoller agua e, sin embargo, escuitaba en algún emisora de radio como había personas que dicían que non había avións. Porque estón convencida que non nos vían, porque seguramente ese avión estaba tratando de apagar un foco de lume máis próximo a un núcleo habitado, a unha fábrica, a algún taller, que non posiblemente onde había un monte, non? Iso supúxonos restar dotacións que as que estábamos controlando outros incendios para esa emerxencia máis necesaria perentoria de salvar as poboacións. Iso, pouco a pouco, foi tensando a corda hasta que chegou un momento en que solo podíamos salvar as poboacións e no terreno forestal os incendios pois íbanse propagando sin medios que puideran combaterlos. Que estamos aquí rodeados de fogo, non ven nin guardia civil, nin bomberos, nin a madre que os pariu ningún deles. Xa non quero falar máis. Aquí hai moita xente do servicio voluntaria que deixou de días propios, deixou vacacións, ven nos días de descanso, máis non podemos facer, é imposible. Cuando se producen 200 incendios en un día, cuando hai unhas condicións climáticas adversas e estes incendios acaban tendo unha presencia e unha proximidade moi grande ás masas arboladas próximas ás casas, todo o mundo decimos que os medios son insuficientes, non? Pero o que lle podo asegurar é que en 3 ou 4 días había aquí en Galiza un número de brigadas, un número de medios aéreos e un número de medios terrestres como nunca tiña existido en ningún ámbito no noso país, porque tomamos decisións en tempo real moi rápido. O que houve foi esa desastrosa utilización dos servicios, esa desorganización que provocaron as medidas que tomaron
esa marginación dos concellos nesta tarefa quedou o resultado de que se foi das mans o problema. Bueno, xa digo, como se non é polos avións que viñeron de fora e os medios viñeron de fora, pois non sei o que hubiera pasado aquí na nosa terra, que xa foi bastante a desgracia, pero pola capacidade de resposta do Servicio Galego contra Incendios, pois hubiera sido maior. Outra das diferenzas con respecto a outros anos é de corte político. O ano 2006 foi un ano de cambio na Xunta. Por primeira vez en 16 anos había un goberno diferente á fronte da loita contra os incendios. Cambiouse moito o dispositivo con respecto aos anos anteriores? E como reaccionou a oposición a estes cambios? Outro erro grandísimo dese momento, pois foi descabezar todo este sistema, sustituir a todos os jefes comarcais e provinciais, cambiando xente con experiencia, que non tiña ninguna significación política, pero era xente experimentada, por xente que non tiña experiencia, que non sabía o que era isto, e iso a todos os niveles. Pois o que se produjo foi un colapso. Eu entendo que cando entra un novo goberno quere facer as cousas a súa maneira, distinto dos demais. Pero hai veces que hai cousas que non se poden cambiar de forma tan brusca, porque primeiro hai que ver como estaba funcionando anterior e logo introducir os cambios moi pouco a pouco. Eu cando entrei de alcalde e me preguntaban oye, que facemos este ano por este tal? Que se facía o ano pasado? Isto, bueno, pois facendo isto. E logo, se as cousas non as vía correctas, íbamos introducindo cambios. E claro, se quero cambiar todo o día que chego, pois seguramente que vou meter a pata en todo. Porque un goberno que entra de novo non pode ter experiencia en todo. E claro, fiz uns cambios moi grandes no sistema das brigadas que había contra incendios e eu creo que aí foi un dos fracasos máis grandes. E que nós, como tiñamos pensado que o servicio de extinción de incendios funcionaba razonablemente ben, o deixamos prácticamente exactamente igual que estaba. E a conclusión que chegamos posteriormente, ao 2006, é que o servicio de extinción, tendo cousas boas, a unha circunstancia excepcional como a que se viviu no ano 2006 non tiña unha capacidade de resposta adecuada e iso tiñamos que milloralo. No verán de 2006, cando escoitábamos as acusacións que goberno e oposición intercambiaban case que a diario, tiñamos a sensación de asistir a un fogo cruzado. Semellaba unha especie de guerra sin cuartel que en pouco ou nada contribuía a solucionar o problema. E mentres, a xente loitaba contra o lume co que tiña a man, sentíndose abandonada. Foi isto un comportamento singular ou repítese cada vez que hai unha traxedia? E, sobre todo, é o lume unha arma arreboladiza na guerra da política? Hubo unha incentivación da falta de colaboración por parte dos concellos respecto do servicio de extinción de incendios. Unha carta do Partido Popular distribuída a todos os alcaldes estimulando a que non se colaborara e mesmo cando se estaban montando as brigadas municipales, moitos alcaldes casi levando aos medios de comunicación unha discrepancia con respecto ao servicio de extinción de incendios que non se tiña producido nunca en anos anteriores por ningún alcalde, nin do grupo de goberno, nin da oposición en épocas anteriores. En ese sentido, desde logo, non foi certo. Por parte dos concellos do PP houve a colaboración que se lles pediu e que se tratou de obter deles. O que había era un intento de prescindir dos concellos en estas materias e de non dar as facilidades a que estaban acostumbrados os concellos. Aquela carta do Partido Popular e a actitud que tuveron algúns concellos gobernados por alcaldes do Partido Popular retrasando todo o que puderon a constitución das cuadrillas indicaba un estado de ánimo e unha certa maneira de afrontar este problema desde unha perspectiva política que buscaba que canto peor mellor. Unha das primeiras liortas políticas daquel verán xirou arredor das brigadas contra incendios. O PP denunciou que a 8 de xullo aínda non se contrataran as cuadrillas en 21 concellos gobernados polo Partido Popular. O goberno contestou que moitos deses concellos se negaran a asinar os convenios coa Xunta e mentres os sindicatos reclamaban máis formación e mellores condicións de traballo para os operarios. Xeneraba a contratación das brigadas a través dos concellos que algunhas brigadas non se completaran. Segundo, xeneraba que non tuveran formación,
porque era personas moitas veces que non tiñan capacitación para actuar na extinción de incendios. E xeneraba en algúns casos que, aínda que se contrataban a través do Servicio de Extinción de Incendios, en algúns concellos esas brigadas funcionaban para todo menos para a extinción de incendios. Soy brigada con outros anos e ese ano concretamente non se nos dera brigada. E insisto, éramos un ayuntamento que se caracterizou sempre por luchar moito contra os incendios. Nos, as brigadas que en realidad no ano 2006 se reduciron foron brigadas que non tiñan, desde a información que a nós se nos pasou por parte da administración anterior, non tiñan operatividade e funcionalidade a efectos do Servicio de Extinción de Incendios. Salvo algunha excepción, donde sí eran moi profesionales, en outros casos non servían en gran medida. Axudaban e colaboraban evidentemente, pero nin por medios, nin por capacidade eran determinantes para controlar os lumes. Sei de montes, de alcaldes que foron aos montes e autoproclamáronse directores do lume, cando o director do lume ten que ser o axente forestal, o enxeñero forestal, ou mesmo un capataz do lume, nunca pode ser unha persona allea. Entón, hai moitos datos que danos a entender de, bueno, que había unha intencionalidade. Naquela época chegaron a decir que éramos os alcaldes do PP os que prendíamos lume. Cando eu e como a min cantidad de compañeros, que eu comentamos máis tarde, pasamos a semana inteira, desde que o fuego tan grande, pasamos a semana inteira sin ir a cama, E ao frente das brigadas todas, porque non había nadie coordinando. Aquí os que coordinamos foron os alcaldes, os que metemos ao frente. E que por encima escoites que é posible que os alcaldes do PP non que prender a lume, pero que colaboraran para que... Hombre, por favor. Hombre, eu descoñezo cuestións puntuales. Eu sei que se fixeron denuncias moi graves sobre a non utilización de todos os medios disponibles por parte de algúns estamentos, non? Sí, pero eu como xa recordo cando se lle imputaba políticamente ao Bloque queimar os montes, e cando se lle imputou ao PP queimar os montes, e cando se lle imputou ao goberno do PSOE non poñer os medios suficientes de corte aéreo, etc., é evidente que non estou nunca pola comprensión esta de que todos son malos e non hai nada que hacer, non? Quero dicir que se nós chegáramos á conclusión de que finalmente arderan só os montes do PP, pero non os do Bloque ou os do PSOE, teríamos un dato. E sempre, ademais, curiosamente, todos falan, ao final da vaga de lumes, unha vez que se acaban de dar os paus, pois de que hai que facer un gran pacto social contra o lume, un gran pacto político contra o lume, non utilizar o lume como unha arma política, pero sempre se vai a rematar facendo, non? O que non se podía facer ao ano 2006 era asistir pasivamente ao que estaba pasando e non pedirlle as contas que obrigadamente tiña que dar ao goberno sobre esa situación. Outra das acusacións que se verteron dende distintas frontes foi a de utilizar o idioma para deixar fora das contratacións a xente con experiencia que viña traballando habitualmente co goberno anterior. Hubo outro invento que a prensa estatal, sobre todo en esa cruzada que ten contra os idiomas propios das comunidades autónomas, que intentou vincular a existencia de un problema de non contratación porque non se conocía, non se tiña o conocimento do galego. Os das cuadrillas que estaban nos nosos tempos todos son galegos, todos falaban o galego, pero mellor non tiñan un certificado de galego, pero levaban anos traballando nas cuadrillas ou levando os vehículos que transportaban as cuadrillas para saber chegar ao monte, e iso facían ben, e non tiñan o certificado de galegos, botaron para fora. Eso é simple e llanamente falso. Non se aplicou nada que non se estuvera facendo nos períodos anteriores e aínda máis, como nós tiñamos claro que nas brigadas municipais había moita xente de orixe e extracción popular, o que pretendíamos era basicamente que demostraran que moitas veces, incluso con galego falantes, que non tiñan ningún título, que eso fora suficiente para ser contratados. As probas de galego, como tantas cousas que se dixeron naquele momento e que incluso despois se utilizaran como fío condutor na oposición política co tema do idioma, pois non eran distintas das que había antes de. É dicir, todo aquel que traballaba na administración autónoma tiña que demostrar un conocimento mínimo do idioma galego, como tes que saber ler e escribir, porque, en fin, tes que cubrir partes e tes que asinar documentos, non?
fíxese vostede que algúns dos máximos responsables do Servicio de Extinción de Incendios que nos mantuvemos do período anterior nin siquiera eran orixinarios de Galiza e nós, como eran técnicos competentes, e iso é o que nos transmitía a administración anterior, non tuvemos reparo en mantelos nos mismos postos. Eu paseime 48 horas ininterrumpidas cas cuadrillas na parte que me tocou no meu concello e, sinceramente, eu vin xente entregada, xente que falaban galego todos eles, falaban castelán cando tiñen que coordinarse cos unidades do exército que participaban, cos hidros. Eso non foi o problema. Pero eu creo que hai algúns asuntos no noso país que non deberíamos de utilizar como arma política. Eu creo que este tema concreto dos lumes é un deles. Outra das polémicas daquel verán foi a posible existencia dunha trama organizada detrás dos lumes. A oposición dixo que non había trama, senón incompetencia, pero a teoría da trama non era o primeiro ano que ocupaba as portadas dos xornais. É evidente que para facer todo ese dano en tan pouco tempo non abonda con que a administración sexa absolutamente incompetente. Esa planificación está feita para facer dano. E os resultados que se buscaban era crear o máximo alarma social posible e queimar o máximo número de detalles posible con risco das persoas. Esa sí que é unha estupidez conxénita. Non hai ningún elemento, como se veu despois, que permita establecer unha trama. Entre outras cousas porque a trama queimaría con unha orientación determinada. Os montes arden caóticamente de calquera maneira en sitios que fan moito daño, en sitios que non fan ningún. Que son intencionados. Un gran número, me parece que non é discutido na nosa terra, e cales son as intencións dos incendiarios é algo sobre o que se especula, pero que non hai un traballo de investigación continuado e ben feito para poder avanzar no tratamento desa cuestión. A primeira vez que se falou de trama en torno aos incendios foi precisamente na época de Romai Beccaria, cando falaba de que baixaban paracaídas con material incendiario. Despois, ao final, descubriuse que eso era material pirotécnico que usaban as comisións de festas, pois, eso, para facer as mellores festas da parroquia, porque este país todos somos así, ¿no? No hemos encontrado indicios que nos lleven a pensar que haya una trama o un concierto de personas, aunque sean dispersas, con una voluntad común de hacer daño. No hemos llegado a esa conclusión. ¿Por qué? Porque intentamos hacer un análisis lo más técnico, lo más profesional posible de todo lo que había ocurrido en el 2006. Hay cosas difíciles de explicar, pero las que pudimos explicar no tuvimos ni un solo indicio que nos llevara a esos razonamientos. Eu nunca utilicei a palabra trama organizada e creo que dende a Consellería nunca se utilizou esa verba. Eu o único que si dixen é que os datos estadísticos reflexaban de forma incontestable que había unha presencia focalizada en 10 días de condicións climáticas moi adversas, dunha presencia de lumes en zonas moi próximas a casas e en masas arboladas. Eso non se tiña producido con anterioridade, máis que de feito absolutamente puntual. Número de incendios moi importante en algún día, pero que se concentraran o inicio dos incendios en masas arboladas e próximas ás casas de forma tan intensa non se tiña producido. Cando todas as outras explicacións fallan ou non son suficientes para dar conta dun feito, as explicacións, por improbables que sexan, as que queden son a verdade, non? Entón aí, independentemente de que se aproveiten ou non políticamente, parece ser para nós evidente que houve unha trama criminal ou cando menos organizada detrás que promoveu este tipo de accións de xeito máis ou menos coordenado e o conseguiron, evidentemente. Segundo datos da Xunta, máis do 70% dos lumes do 2006 foron intencionados. E algúns deles, ademais, cobraron un especial protagonismo, como os que rodearon o aeroporto de Lavacolla cando o presidente Zapatero visitou Galicia, ou os que cortaron a autoestrada do Atlántico. Son o que se deu en chamar lumes pantalla ou lumes escaparate. Eu fui o que acreditei seguramente esa expresión, porque os incendiarios buscan chamar a atención e buscan o efecto escaparate, é dicir, poñen os lumes en sitios que se vexan. Non é normal, é moi curioso de que toda a autopista dende a Coruña a Vigo estuve ardendo por ambos lados.
Non é normal que houvese lume ao lado do aeroporto de Peinador. Non é normal que houvese lumes ao lado do aeroporto de Santiago. É dicir, que aí houve unha intencionalidade, evidentemente non se supo de quen, porque os informes da Guardia Civil non dan suficientes datos para decir que hai tramas organizadas, non as hai, ou por menos hai datos que din que non, pero sí está claro que das unhas casualidades que dá que pensar que pasa aquí. Hai momentos puntuales, como pudo ser os incendios que se produxeron no entorno de Santiago de Compostela, que é sorprendente, non? Que coincidan coa chegada do presidente do goberno en puntos concretos, casi nun círculo perfecto alrededor de Santiago. Todos tenían una explicación, casi todos además provenían de una imprudencia, algunos de una quema de imprudencia, otros de trabajos en el campo, otros de cualquier otra actividad, pero fuimos capaces de explicar los grandes incendios de Galicia. Hay dos ejemplos. Uno es el incendio de Lavacolla, cuando vino el presidente del gobierno, en el que el humo no dificultó el aterrizaje del avión del presidente. Todo el mundo pensó en esas circunstancias que se trataba de un acto intencionado destinado a hacer evidente que algo estaba pasando. Sin embargo, la explicación viene de un vertedero que hay a más de 2 kilómetros del aeropuerto, un vertedero que autocombustionó por esas circunstancias climatológicas que decimos, combustionó, y ese humo negro llegó hasta Lavacolla, cuando normalmente el viento lo hubiera llevado a otro sitio, el viento normal, pero lo llevó hasta Lavacolla. Luego descartamos, por ejemplo, un ejemplo parecía evidente, que hubiera ese incendio de escaparate. Otro ejemplo es los incendios de la AP9. Aparte de que la AP9 vertebra Galicia y es difícil que se queme algo sin que llegue a la AP9, sí que detectamos los focos de los grandes incendios alrededor de la AP9, los incendios de más de 100 hectáreas. Y pudimos dar explicación a 4 o 5 de ellos, y todos los focos, y eso hay que destacarlo, provenían de focos distanciados casi 500 metros o más de la propia carretera. Luego esto, de alguna manera, descriminaliza la intención de que afectaran a esta AP9 o de que sirvieran como escaparate. No século XXI, os medios de comunicación son omnipresentes e esta traxedia non foi unha excepción. Durante 15 días, os galegos amencemos e deitámonos cos lumes nas portadas dos xornais e nos informativos. Foi excesiva toda esta información? Cales deben ser os límites dos medios na cobertura dunha traxedia? Os incendios de 2006 son os primeiros incendios mediáticos. Retransmitíronse en directo moitas veces. Estaba empezando o monte ao pé dunha casa, estaban as cámaras ali, estaba a señora dicindo non ven o helicóptero, non ven o helicóptero. Todas esas cosas, non? Bueno, chegou un momento en que cando a unha persona se lle preguntaba que pasaba na súa zona, esa persona contaba algo que non vira, non estaba pasando ali, e contaba o que vía por televisión, de tal maneira que era o fume estendíase el solo, pero despois a noticia cada un contaba o incendio que vira pola televisión e da maneira na que a vira na televisión. Eso chega un momento en que fai moi difícil a utilización dos medios, xenera pánico, xenera unha serie de protestas que non teñen responsabilidade cívica propiamente dita e é moi contraproducente. Durante moitísimos anos os incendios estuveron ausentes, insisto, a pesar de que hubo importantísimas lacras e focos puntuales de incendios, prácticamente non tiña atención dos medios de comunicación por a actitude que seguramente tiña a administración anterior de xenerar un manto de opacidade sobre o tema dos incendios. No ano 90, se poden vostedes repasar as hemerotecas, e día a día de agosto se informaba das hectáreas ardidas o día anterior, transparencia absoluta. Aquí pasamos de ocultar os incendios a prácticamente retransmitilos en directo. Todos vimos como as cámaras, os medios de comunicación estaban a pé de autopista, a pé de estrada, no aeroporto de Lavacolla, e incluso desde tomas aéreas vendo os distintos focos que nun momento determinado se habían producido no entorno de Santiago. Sabemos que hai xente que esas cousas incluso os motivan. Pero en xeral eu creo que foi unha información rigurosa e unha información en moitos casos precisa. Creo que a administración aí tamén tivo un comportamento diferente do que viña sendo outros comportamentos no territorio de informacións dificultosas e de informacións de situacións complexas. Veraz, rigurosa,
dar a verdade e non ocultar a realidade por complexa que está fora a sociedade galega. Galicia sofre máis da metade dos incendios anuais de España e o 40% da superficie que se queima faino aquí, baixo os nosos pés. A tradicional cultura do lume en Galicia pode explicar moitos deses incendios, pero a cada nova vaga xorden diferentes teorías sobre os sectores implicados. Quen queima o monte? E, sobre todo, por que se queima con tanta virulencia? Somos os galegos un país suicida? En principio temos que distinguir o que é un incendiario do que é un pirómano. Un incendiario queima aquel por un interés concreto que el teña, e un pirómano é que as súas circunstancias volitivas están un pouco ganadas e el disfruta provocando un sinistro e creando alarma social. En cada punto de la geografía de Galicia puede haber una motivación diferente. Lo que quizá tenemos que hacer es estudiar seriamente cuáles son las causas o las motivaciones en cada uno de los puntos e intentar atacarlos. Si decir por qué son los incendios en Galicia fuera sencillo, podríamos encontrar una solución. Cuando es un problema pluricausal o multicausal, es cuando las soluciones son mucho más complicadas. Aínda que o problema dos lumes pode ter moitas causas, hai determinados sectores que sempre están en boca de todos. O sector da madeira é un dos máis habituais, e o feito de que moitos dos lumes sexan na franxa atlántica, a que maior presión urbanística soporte no país, fai que o sector inmobiliario sexa un dos primeiros en sair á palestra. Desde hace 10 años, 2006 al año 96, todos los años se repetía una secuencia de más de 2.000 fuegos en unos periodos de alrededor de 10 días. Y nos llevó a preguntarnos que por qué ocurría eso, o por qué ocurrían determinados incendios concretos. Y fuimos descartando factores. Descartamos el factor urbanístico, estudiando el desenvolvimiento del urbanismo en Galicia, simplemente con planos aéreos y viendo dónde se había quemado y dónde se había construido, nos sirvió para descartar como factor determinante el urbanismo. ¿Se ha construido donde se ha quemado? Sí. ¿Es necesario quemar para construir? No. Es necesario calificar el suelo. Es una cuestión ahora mismo puramente administrativa. Precisamente porque unha das zonas que ardiu aquí era onde había presentado un proxecto para facer un campo de golf, e precisamente por haber incendios, pois non se vai a poder facer, porque o que está claro é onde hai, según a lei do suelo de Galicia, donde hai un incendio non se pode construir en 30 anos. Pois o que se acaba é, por exemplo, dando normas que son a súa vez peligrosas, provocadoras de tentacións de incendio, como é a norma de non poder urbanizar un terreo, donde se pode meter a competencia económica xustamente para bloquear terrenos. Un señor que ten unha magnífica vista ao mar diante dun terreno que é perfectamente urbanizable, bastalle con queimalo para producir un frenazo das urbanizacións. Analizamos el factor maderero y también vimos que el precio de la madera no influye en exceso, influye puntualmente en momentos muy concretos y muy precisos, que además están detectados, pero de una manera global no influye. A industria da madeira desmentiu e demostrou que non lles convén de ninguna maneira, porque a madeira queimada non é un bo produto, polo tanto, para eles económicamente é antirrentable. Nunca é máis adecuado a madeira queimada, incluso pois no que chamamos madeira industrial, os taboeiros, que é unha das cousas que a xente dice, non, para taboeiro, non, porque se queremos facer un taboeiro cunha calidad adecuada, por cada porcentaxe de fibras que é de madeira queimada, teríamos que meter 3, 4 partes de fibras verdes, co cual tamén non beneficia nada. O monte, cando se queima, son os propietarios forestales que impiden que se corte. E hai que cortalo porque impide, por un lado, que se rexenere o monte, e por outro lado, pois tamén impídese de que as pérdidas sean tan grandes, porque ao fin e ao cabo, cando a madeira se queima, algún valor ten, pero mínimo. A relación dos galegos co lume ven dende moi antigo. O lume sempre foi unha ferramenta de traballo no rural, e moitos dos conflitos e vinganzas persoais tiñan o lume como medio executor. Está claro que existe unha cultura do lume, pero pode isto explicar o número inxente de incendios que padece Galicia? Eu creo que eso da cultura do lume foi importante para explicar os incendios dos anos 50 e 60,
pero que non é nada importante para explicar, non é significativo para explicar os incendios dos 90 e do 2000, os que van entre 1989 e 2009, eses 20 anos xa non ten esa explicación basicamente. La forma de trabajar en el campo, de trabajar, de limpiar, es la quema, es la forma tradicional y es la forma, no hay otra que la pueda sustituir de momento. Por lo tanto, sí que tenemos un volumen de quemas altísimo, 300.000. Si nos ponemos en 300.000 quemas y pensamos que un 1% de ellas pueden escaparse, nos sale un número de incendios brutal, un 1%, que parece una cifra insignificante. Bueno, pues esto nos da una idea del problema al que nos tenemos que enfrentar. Con esos datos non é de extrañar que logo teñamos os rankings que temos de incendios en Galicia. Claro, unos usan a conciencia, outros son máis descuidados e outros usan incluso con algo de maldade ou con maldade. Non é necesario queimar. Pódese amorear, pódese convertir en esterco para abonar despois. Hai que evitar no máximo as queimas. O que pasa é que é unha ferramenta ao mesmo tempo barata e que limpa bastante ben e por eso se usa moito. Antes da chegada de Fraga e antes da utilización política dos incendios, e cando o monte todavía se sentía como algo vinculado a era costumbre nas parroquias que se había lumes e tocar a campana e todos se apuntaban. No momento en que decides apagar por apagar o lume, de alguma maneira delegouse en esos, entre comillas, profesionales de apagar o lume e o desapego foi incluso maior que o que temos comentado antes. O aumento constante do número de lumes, a medida que tamén se incrementaba o presuposto da loita contra incendios, fixo que nos últimos anos surdirá un novo sector candidato a levar as culpas polos lumes, o propio sector contra incendios. Desde un batolume hasta unha cisterna, hasta un helicóptero, etc., pois aí generouse unha industria tan grande que necesitan que necesítase polo movimento económico de Galicia que haxa incendios todos os anos. Home, eu non digo que sea por aí, pero é que non se me ocurre outra cousa que poda justificar que haxa esas queimas tan masivas, sobre todo como o oceano, pero que os hai todos os anos. Que queren decir? Que os da industria, que os constructores das motobombas pagan a unha xente para que vaya a queimar? Queren decir eso? Eu, na verdade, non teño ningún indicio de que eso poida ocurrir. De que os que fabrican as motobombas, ou os que fabrican os batelumes, ou os que fabrican os avións, eu non penso que non teño ninguna razón para pensar que eses son os que pagan aos que van a poñer os lumes. Cando temos ese número de incendios que hai, estas explicacións non teñen ningún fundamento. A economía do lume eu creo que neste momento sería o gran tema a vixiar. É onde pode estar unha das bases de equivocación das políticas actuais. De feito, o máis frecuente neste momento xa é, e é o máis peligroso, é o bombero pirómano. É dicir, hai moitos detidos que forman parte das cuadrillas. Pois unhas veces ao mellor porque beberon unha cerveza de máis, como suelen alegar despois, pero outras veces porque efectivamente pode haber a idea de que un incendio en febreiro permite que me contraten xa para a Semana Santa e en vez de ter 4 meses de contrato vou a ter 6 ou 7. Bueno, pode haber, ou incluso houbo, pero son casos excepcionais. E isto sucede sobre todo cando temos moita carga de persoal eventual e non profesionalizado. Creo que chegamos a ter hasta 6.000 ou máis efectivos no período estival. Os profesionais que nos dedicamos a isto, os profesionais que se dedican ao combate do lume, o que non queren é que haxa lume. Lóxicamente, un traballo que ten uns perigos potenciais e eles están mellor se non teñen tarefas de extinción. Nós sempre defendimos que a loita contra o lume tiña que ser a administración, tiña que ser a Xunta quen o fixera por varias razóns. Primeiro, porque a loita contra o lume hai que entendelo como un servicio social e non como unha actividade mercantil. Segundo, porque era a administración quen tiña o personal preparado e os equipos útiles para combatir o lume. E terceiro, porque a loita contra o lume hai que facelo dende o punto de vista do servicio e non do negocio. 20
En 1970, a metade dos galegos vivían do agro. Hoxe en día non chegan ao 10%. Pode ser ese paulatino abandono do rural un dos motivos de que proliferen os incendios nos últimos anos? Por outra banda, a meirande parte dos recursos da loita contra o lume adícanse á extinción. Non habería que cambiar cara a un modelo que prime a prevención? É posible ese cambio mentras teñamos 10.000 incendios ao ano? Temos un modelo no que se orientou todo á extinción. Este modelo é difícil cambiarlo en pouco tempo. É dicir, tanto o goberno do bipartito como o goberno actual non van a solucionar o problema dos incendios en un mandato ni en dous mandatos. É dicir, mentre non cambie o modelo, vamos a ter as condicións para que haxa lume no monte. Se está producindo unha inversión que non ten correspondencia no éxito da loita contra o lume. É dicir que a situación non é moito mellor agora do que era hai 15 anos, non é mellor en términos generales, pero costanos unha burrada de diñeiros máis, e, por tanto, había que preguntar se estamos enfocando adecuadamente este problema. E, polo tanto, non pode ser as mesmas respostas e non poden valer as mesmas solucións que valían hai 15 ou 20 anos. Sobre todo aquelas que están centradas únicamente en extinción, brigadas. Hai que pensar a un prazo maior de 4 anos. Iso é unha mensaxe para as administracións. Non hai que pensar únicamente con mentalidade electoral ou electoralista. Moitos dos recursos que houve que desviar no 2006 para pagar os lumes non foi precisamente para pagar lumes forestais, sino foi para protexer propiedades privadas. Casi podríamos decir que se o territorio estuvera moi ben ordenado, os lumes poderíanse controlar con poucos recursos, ou incluso podría haber lumes que tuveran un efecto relativamente pouco importante, e con un territorio desordenado, ademais de que os lumes son moito máis difíciles de controlar, os seus efectos son enormemente importantes. Cada administración fixo deste país un caos durante moitísimo tempo, e só nos últimos tempos se lle tratou de poñer coto a isto. A forma que temos o minifundismo que temos aquí fai que gran parte das extensións ou das propiedades que teñamos non sean para nada productivos. E cando algo non é productivo, pois non se dá valor. A tendencia futura ten que ir en outra dirección. As comunidades de montes, veciñais e mancomún, teñen que cuidar dos seus montes, e senón, que además así o di a lei, ten que ser a propia administración a que se faga cargo deles, senón son unha bomba de reloxería. É unha serie de problemas asociados con este tema que non se van a solucionar no corto plazo, que necesitamos apostar claramente por unha solución que decimos sempre os políticos de país, pero que en este caso eu creo que nos vai a vida nelo. A vaga do lume de 2006 para min significou o principio do fin. É dicir, foi o primer ano que estando combatindo o lume nos montes, sobre todo na experiencia que teño personal no do Valmiñor, hubo moita xente allea aos veciños comuneros que por primeira vez mirei que se iban a intentar apagar o lume. Os comentarios que había na xente que estaba apagando o lume, o máis común era, bueno, isto non pode ser. Chegamos un momento que xa non se pode aceptar máis lume no monte. As persoas alleas aquí a Galicia non dan crédito de que nós poidamos ter o número de incendios que temos aquí. Por tanto, está en xogo a nosa credibilidade como pobo. Non podemos ser tan condescendentes co fogo forestal. Estamos moi acostumados a nosa sociedade e moi complacente con eso. Está acostumada a ver fogo no monte. Tan acostumada está que incluso os propietarios, cando lle arden as propiedades, e temos un imputado como presunto autor dese incendio, non se personan na causa. Nuestra solución es contribuir a que este delito no quede impune, pero no va a ser la solución para los problemas de los incendios en Galicia. El problema es mucho más global, es endémico, es estructural. Nosotros aportaremos lo que podamos en nuestro campo, pero si no se conciencia no solo las fuerzas policiales, no solo la justicia, sino toda la sociedad de la importancia de acabar estructuralmente con los incendios, podemos dentro de 100 años estar hablando de lo mismo. Y creo que las circunstancias climáticas, el cambio climático, el comportamiento de los incendios en los últimos años nos deben llevar a reflexionar profundamente sobre esto. Os lumes do 2006
foron unha traxedia que pode volver a repetirse. Por iso é preciso telo ben presente, telo gravado na nosa retina, porque é un traballo de toda a sociedade que non volva a suceder. Con este desexo, pechamos por hoxe a nosa caixa negra. Lembren que dentro de 7 días voltaremos cun novo caso que xa pertence ao noso imaginario colectivo. Ata daquela. Lamentablemente, a reconversión foi pola brava, salvaxe, como dicen en algúns casos, e os resultados son penosos. Hubo algúns mortos, algunha xente que se aforcou, hubo moitos divorcios e, sobre todo, hubo moito alcoholismo. Tomamos o barco, non metemos, se cruzaba por diante do barco para intentar detelo. Seguramente a materialización de romper a patadas as portas do despacho do alcalde de Vigo foi unha materialización espantosamente dura daquela realidade social. Eu penso que a actuación del foi pouco sensible ao noso problema, E me deu moito o seu insulto cando nos chamou feirantes. Se hai dúas cousas que saben facer os galegos é pescar e construir barcos.